Há nas palavras perguntas, respostas, mistérios por desfazer. Sentido cego para tudo e para nada, no mais belo livro que eu li. Dende Galichega Rescate en Audio. Recuperamos os clásicos da nosa Lix. Avide ben as orellas. Cal será o libro que chega hoxe a nós? Do máis belo livro por vir. Coñezo a Fina Casal de Rei dende hai moitos anos e sempre pensei que é unha escritora vocacional e emocional. A súa voz soa verdadeira, porque combina sabiamente as palabras que lle saen da cabeza coas do corazón, tanto cando fala como cando escribe, e iso reflíctese na súa literatura, que recende a autenticidade e fai brillar a súa lingua guapa, levando o galego na boca como un saboroso doce, cociñando as palabras co mesmo agarimo que cociña unha empanada ben fermentada. Cando nos inmistimos nas páxinas dos seus libros, sabemos que non nos vai enganar con frases baleiras, senón que nos conducirá da súa man a mundos reais ou imaginarios pasados pola peneira do seu saber. Do seu maxín agroman historias que nos interpelan a miúdo e espertan os nosos sentidos dormidos. As rapazas e rapaces sábenos dende hai moitos anos, por iso apremian de continuo coa súa constancia e o seu amor polas historias que ela lles ofrece e lles regala con tanto tino. Fina non é condescendente co lectorado máis novo, senón plenamente consciente da súa intelixencia e sensibilidade. Por iso aborda todo tipo de temáticas fuxindo da moralina. A súa narrativa é doada de ler, sí, transparente e interactiva, mais interpénalos de continuo. Podría escoller entre os seus libros calquera dos tantos que leva escrito e publicado, porque nela se agocha a esencia que importa o respeto polo seu lectorado, mais non hai moito que por casualidade volveu caer nas miñas mans un libro de relatos editado hai máis de 2 décadas na colección Fora de Xogo de Edicións Xerais de Galicia. Falo de Lúas de Nácara. Lembraba que daquela me gustara moito, mais necesitaba volver lelo para recuperar o bo gusto que me quedara no corpo tras a súa lectura. Debo dicirvos que non me defraudou. 5 relatos ateigados de personaxes que deixan pouso, 5 historias que atrapan, 5, mágoa que xo sexan 5, porque quedei con gana de máis. E como mostra rescato unha frase que aparece no primeiro relato, que precisamente leva por título Lúas de Nácara, igual que o propio libro, e que di: os recordos da infancia ben sabemos que cos anos viran en tatuaxes que se gravan na pel da alma. Non podo estar máis de acordo con ela. A infancia é a cimentación da nosa vida. Todo queda escrito nesa etapa. É ben sabido que se pode eliminar unha tatuaxe, sí, mas non sempre é posible. E as cicatrices perduran, como as feridas da alma. Como adulta que son, gozo coa prosa de Fina, sí, sigo gozando dela, mas penso que se volvese ser nena ou moza, encantaríame atoparme de bruces coas súas historias, atemporais e interxeracionais. Penso que Fina sigue fitando o mundo con ollos aleutos para non deixar de ser nena. Por iso a queremos tanto. Querida Fina, ten sempre a miña admiración e o meu cariño. Palabra de Ana Alfaia. Do mais belo livro por vir.